Dende Comisión Obreiras creen que o convenio entre a Xunta e a Deputación é unha oportunidade perdida para buscar solucións ás moitas necesidades sociais dos concellos da provincia de Pontevedra. Denuncian que non se está a ter en conta o número de familias desestruturadas ou con problemas de adaptación que poderían ter cabida no Príncipe Felipe. Este convenio de colaboración é un convenio de colaboración para salir do paso, sin implicarse políticamente, nin por parte da Diputación, nin por parte da Consellería, posto que, como ben vemos, hai un moi importante número de espacios e plazas vacías no Príncipe Felipe. Entenden dende o sindicato que o convenio foi pechado en falso e que a día de hoxe é un luxo manter o centro por baixo da súa capacidade. Segundo os datos achegados por comisións, das 274 plazas das que dispón, só están ocupadas 198. Demandan que o centro traballe ao 100% da súa capacidade porque consideran que co mesmo gasto se podería atender a moitos máis menores, xa que, segundo din, o número de traballadores se mantería. Nós o que consideramos é que a Consellería debería tamén de facerse cargo de unha maior financiación. O aporte de espacios vacíos por parte da Diputación deberían de ter unha colaboración en canto a financiación por parte da Consellería para ocupar o resto de espacios. Segundo o acordo entre a Administración Provincial e Autonómica, dos máis de 10 millóns de euros orzamentados para o Príncipe Felipe, a Xunta vai aportar uns 780.000. O centro dependente da Deputación de Pontevedra comezará a rexerse polo novo convenio o 1 de xaneiro. Será a partir dese día cando a Xunta faga efectiva a súa renuncia a facer uso do servizo da unidade de primeira acollida e acate tamén que os informes técnicos do persoal provincial sexan determinantes á hora de decidir a entrada ou saída de menores do centro. Ademais, a partir dese primeiro día de 2018, o Príncipe Felipe deixará de acoller menores violentos ou conflitivos.